Os Xuvenís do Chantada perderon por 0-2 no enfrontamento co Ponte Ourense. O partido estivo marcado pola inxusta expulsión de Bacarí aos 20 minutos da segunda parte. Os de Dani non estiveron moi ben na primeira metade, pero tras a reanudación saíron a polo empate e cando estaban máis cerca de acadalo quedaron cun home menos, e ao final os visitantes fixeron o segundo. O partido voleuse un pouquiño de cara ao final, máis ben xa pouco sucio por parte deles, buscando accións a campo contraria, patadón para arriba, tardando en iniciar o xogo. Nunha acción de Adri contra o porteiro deles, chocan, unha disputa por un balón, e o porteiro tira o chao e o árbitro decidiu que era roxa directa. Nos mandamos o recurso á Federación, intentar que non lle caia esa sanción e a ver se podemos recuperar a Adri para o fin de semana. Independientemente deso, xa de cara ao final do partido xa iban eles ganando 1-0 por un erro defensivo na primeira parte. Arriesgamos un pouquiño xa de cara ao final e eles nunha contra fixeron o 0-2 e xusta victoria para Ponte Ourense, pero sin desmerecer o traballo que fixemos nós. Os Xuvenís do Chantada chegaron con moitas baixas a un encontro no que o rival tiña moitas caras novas. O Ponte Ourense sorprendeu-nos bastante porque era un equipo diferente ao que nos atopamos na ida e o adestrador si que era o mesmo, máis ou menos o xogo que iban facer tiñámoslo aprendido, era un xogo moi directo, buscando a xogadores de arriba moi potentes, moi fortes e un pouquiño a calidade do media punta que tiñan, que era Adri, o capitán do Ponte Ourense. Pero nós afrontamos o partido con moitas baixas, traballamos moito, pelexamos moito, pero non subiu moito do traballo que preparamos pola semana, moito en parte por esas baixas que tivemos, que son, creo, ahora mesmo 6 lesionados que temos. Dani cree que a categoría está moi axustada e, aínda que non se topa nunha boa situación, todo pode cambiar. A categoría está moi apretada, perder hoxe, significa estar un pelín máis abaixo, pero ganar o fin de semana que ven pode significar estar en 10º posto, a mitad da táboa. Sí que estamos nun momento complicado da tempada, pero con moitas opcións. O próximo partido enfrontaránse ao Ourousa B, ao que gañaron esta tempada no Sangoñedo. É un equipo que lle ganamos aquí na casa, creo recordar por 1-0, un resultado bastante xusto. É un equipo novo, é un filial do Arousa que creo que está en división de honor. Esperar que un pouco que non tiren de xogadores de descartes do primeiro equipo, porque sempre lles dan un plus de calidad e de traballo. Eles agora mesmo están por riba nosa, creo que teñen 3 puntiños máis que a nós. Preparar o partido. Ainda teño que falar con algún adestrador que me pase información dos equipos da Costa e ver que podemos facer contra eles.